A Carballeira de Santa Cruz acolleu a gala dos Premios Denominación de Orixe Ribeiro na súa 14ª edición. Uns galardóns co que o Consello Regulador da Denominación de Orixe quere recoñecer o esforzo, a paixón e o compromiso cos viños do Ribeiro. Durante a cerimonia recibiron os premios os responsables dos 3 locais de hostalería distinguidos este ano: Portobello como mellor taberna bar de viños, Xadigal como mellor vinoteca tenda especializada e a Maragautas co premio mellor servizo de viño en restaurante. Na gala tamén se rendeu homenaxe á viticultora e colleiteira Elisa Collarte, premio Vida entre Vides, polo seu labor de toda unha vida e polo legado que deixa na súa adega. E a Maribel Revilla, premio Muller e Viño, pioneira no sector da distribución, pola súa valentía e a súa fe nos viños de Galicia e no Ribeiro. Tamén se entregou o premio de honra á Academia Galega do Audiovisual, que recolleu no seu nome Javi Lopa, produtor cinematográfico e membro da xunta directiva. Pero, sen dúbida, entre os momentos máis emocionantes vividos na gala e que espertaron máis aplausos, figura a entrega dos premios aos viños gañadores da cata oficial e que este ano foron para a colección 68-2024 de Viña Costeira, na categoría de mellor viño branco Adegas. Catro Ferrados 2024 de José Varela Aguado, mellor viño branco de Colleiteiros. Cunqueiro Mencía 2023 de Bodegas Cunqueiro, na de mellor viño tinto Adegas. E Outeiro da Barra Regadas 2024 de Fernando Cibeira Estévez como mellor viño tinto de Colleiteiros.